Os cambios na programación do Entroido de Poio para este ano foron aprobados por unanimidade nun encontro mantido o pasado venres con varios colectivos implicados. Así o asegurou a edil de festas do Concello. E as novas que salen hoxe na prensa de que todo isto se fixo a costas dos colectivos é unha falacia, é unha mentira. É dicir, se leva traballando nesta programación 2 semanas, con total transparencia, porque podo decir rotundamente que a ningún colectivo se lle dixo que isto era un secreto e que non podían contalo, polo tanto, mentira que se este facendo ás costas dos colectivos. Lidia Salgueiro saiu ao paso das críticas do Partido Popular, que acusaba o Executivo local de falta de respecto do goberno aos veciños de Campelo por eliminar a saída do desfile do Entroido do lugar. A proposta municipal é repetir o percorrido que xa empregaron na cabalgata de Reis por motivos de seguridade. Si mantemos o percorrido digamos, que foi o que se fixo co galo do que era a cabalgata de Reis, é dicir, o operativo de tráfico sería o mismo, e tendo en conta, pois, si valorábamos o acceso directo a seca, pois que podría haber algunha complicación co tráfico, e, bueno, aí en ese caso estamos pendentes de que a Policía Local nos dé a súa información. Salgueiro recoñeceu que dende Campelo xa manifestaran a súa oposición ao cambio, que finalmente foi respaldado polo resto de colectivos. Para compensar a parroquia, acordouse que Campelo acollerá unha gran festa de benvida do Entroido para presentar o galo fodórico. En terros como desfile, o único que mantén un pouco a estructura de anos anteriores, pero sí que vai haber un cambio tamén, o de Samieira, polo que vos comentaba antes, eles fan intercambios entre comparsas e, evidentemente, se eles van a outros lugares e a cambio de que o seu veña a comparsa que o invita, pois nese sentido nos llevamos a respetar esa actividade que eles tiñan, e no caso de Lourido e de Combarro, eles mesmos entendían que o desfile non tiña moito sentido e se lles vai a facer unha festa temática e se acordou con eles que fose así. Evidentemente, a figura do Mesilón e do Berberecho nesas festas temáticas estará presente. O desfile central celebrarase o domingo 3 de marzo ao longo da PO 308, mentres que o enterro do galo fodórico servirá como broche final ás festas. A programación desenvolverase do 1 ao 17 de febreiro, concentrando as datas máis relevantes para acurtar a duración.